onde queremos dar a coñecer as enmendas que facemos desde o BNG aos presupostos galegos no que se relaciona coa comarca de Tabeirós Terra de Montes. Para iso contamos co diputado Daniel Rodas, o diputado que leva esta zona, que vos vai a dar conta delas. Fixemos unhas propostas no que se refire á zona da Estrada, centradas no que son os sectores productivos, e aquí a cidade do móvil, como nós sempre decimos, é unha cuestión fundamental, prioritario para lograr o despegue económico da nosa zona, e o sector primario, neste caso a concentración parcelaria do Souto de Bea, pero tamén cuestións máis sociais como sería o proxecto de día. Outras cuestións como podía ser o centro de saúde do Souto de Bea, que xa está comprometido polo Partido Popular, que teóricamente neste 2013 xa debía estar solucionado os problemas de acceso. Supoñemos que o van a levar adiante, por eso non lle puxemos, non presentamos esta emenda. Si, vamos a estar encima deles para que cumplan o que prometeron, pero, bueno, xa nos ten acostumbrados o Partido Popular a prometer moitas cuestións e despois non facelas. Entón, contamos tamén con Anabel Golías, que é a concelleira en Forcarei, para falar do que son as enmendas que se presentaron, neste caso, no Concello de Forcarei. Despois, bueno, fará Daniel Rodas unha visión global destas enmendas e de por qué. Pois, nada, nós, dende Forcarei, dende o BNG de Forcarei, seguimos dicindo que é necesario para sairmos desta crise planificar e xestionar mellor os poucos recursos que nos deixa o Partido Popular. E por iso que nós sempre tivemos e sempre o dixemos dende o BNG que empezamos a traballar con isto, que en Forcarei é prioritario o sector productivo agrogandeiro. Polo tanto, consideramos que xa, dunha vez por todas, o Goberno Municipal do Partido Popular debe demandarlle a súa Xunta de Galiza ou polo menos apoiar a emenda que neste caso introduce o que introducimos os EAs nacionalistas en relación ao investimento económico nas concentracións parcelarias de Millerada, Dúas Igrexas e Acibeiro. Como ben sabedes, estas concentracións parcelarias están sendo constantemente aparcadas porque o noso Concello non foi prioridade nin é prioridade para o Partido Popular. Nos, en pleno, un ano máis, imoslle a pedir ao Goberno de Belén Cachafeiro que, por favor, respalde as nosas peticións, posto que entendemos que é básico para o despegue económico de Forcarei que os gandeiros e as gandeiras que xa están padecendo todos os efectos desta crise económica que non provocaron, teñan investimento, teñan estructuras e poidan traballar. O único que demandamos nós é que poidan traballar. Tamén pedimos, en caso de que se teña en conta esta emenda, que fagan todo o posível por intentar apresurar os procedementos administrativos porque estes investimentos urxen en Forcarei, urxe para poder salir desta crise e urxen para poder salir nos mesmos e mesmas deste burato onde nos meteu o Partido Popular. Teríamos moitísimas máis cousas que demandar, pero queríamos facer unhas enmendas dende o BNG realistas, queríamos facer unhas enmendas que serviran para algo. Casi mellor deixo vos con Dani que vos vai explicar moitísimo mellor que a min todo o traballo feito. Bo día. En primer lugar, presentarme, que non nos conocemos. Eu son Daniel Rodas. E, son relativamente novo no tema parlamentario porque son o que sustituyo a Carlos Eimerich. E, trasladarvos un pouco toda a vontade do mundo para axudar na medida das nosas posibilidades a que un mundo mellor sexa posible. Os orzamentos deste ano, que xa son os segundos, reflicten un pouco o modelo e o compromiso que ten o Partido Popular co país.
E a verdade é que é unha situación dramática porque comprobamos como o Partido Popular na conta de estar a gobernar para os cidadáns, para os galegos, realmente é como un cabalo de Troia que o único que se dedica é a gobernar para fundamentalmente o sector financiero. E aos feitos me remito, non hai máis que ver como a columna vertebral deste país no sector financiero que era Nova Galicia Banco, pois estamos asistindo estes días que non só a mala xestión que se fixo dela non ten responsables, sino que ademais as perdas que iso provocou tivemos que pagalas todos os cidadáns e como ahora vamos a asistir como se vai a facer unha venda fraudulenta na cual nós tamén vamos a ter que por investimentos da cidadanía. Con un sector financiero como este que ti desmantelas, pois a política a desenvolver é moi complicada, por non decir que é inexistente. Aínda así, non só nos sectores financeiros, senón que se vamos vendo nestes días os sectores industriais, vemos como as eternas promesas pois vanse dilucidando. Estes días ven o sector naval, co seu compromiso con Ferrolterra, pero podíamos falar de múltiples promesas que quedaron aí, únicamente na propaganda. E é certo que o actual presidente pois é capaz de trasladar á opinión pública unha imaxe de austeridade cando eu que son os primeiros orzamentos que evalúo, pois vemos que o que máis resalta destes orzamentos é que a deuda este ano disparouse hasta os 9.387 euros. Eles no seu discurso sempre fan a comparación co ano 2003, pero é que no ano 2003 a deuda estaba en 3.900 euros, co cual durante estes 5 anos pois comprobamos como a deuda triplicouse. Ese é o gran reto. Ante este modelo de xestión, pois dende as comarcas, o BNG intenta trasladar unha serie de cuestións que consideramos básicas e que consideramos fundamentais. Aquí, nesta comarca, pois apostamos decididamente por un proxecto que se viña de atrás, que era a cidade do móvel, que intentaba pôr en valor nada máis e nada menos que a propia identidade e os propios valores que ten esta comarca. Un proxecto que está aí e que nestes momentos, dadas as condicións, sería moito máis fácil, porque xa non estamos no momento da revalorización do solo, da borbulla e todo iso. Nestes momentos sería moito máis fácil axudar a desenvolver e fixar un piar básico na economía desta zona. Outra gran aposta nosa é por o desenvolvemento rural no sentido de que efectivamente hai que utilizar as ferramentas adecuadas para desenvolver o modelo agrícola que temos aquí. E aí sí tamén quería decir pois que a gran diferencia de cando estamos uns a cando están outros. A modo de exemplo, pois os investimentos que se realizaba en concentración parcelarias no ano 2009 con Alfredo Suárez Canal, pois eran de 71 millóns de euros. Este ano a cifra ridícula de 19 millóns de euros. Esa é a gran diferencia dunha aposta decidida polo modelo do país a unha aposta que, como decía antes, o único que se traduce é nun cabalo de Troia que sirve para ir paseniñamente desmantelando os nosos sectores. Por iso apostamos polas concentracións parcelarias, xa o decía a compañeira, de Millereda, Dúas Igrexas e Acebeiro, e aquí na Estrada polo desenvolvemento da concentración parcelaria do Souto. E despois, como non, apostamos decididamente polos servicios sociais nunha comarca envellecida, nunha comarca onde paseniñamente a xente, sobre todo a xente moza, vai abandonando o agro, pois creemos que é fundamental que a xente maior que quede aquí
que quede nas mellores condicións de vida. Para iso propomos tamén que se desenvolvan os proxectos de centro de día que veñen demandando os veciños daqui da zona. Polo tanto, o BNG leva ao Parlamento unha serie de enmendas básicas, sinxelas, pero sobre todo comprometidas coa realidade social desta zona, que si tiveran a ben na próxima semana que se van a debatir recollelas, axudarían, como non, a pôr en valor a nosa identidade e as nosas necesidades. A verdade que non lles costaría moito se ese fose o seu compromiso e se o seu compromiso non fose justamente ao revés, gobernar para outros que nada teñen que ver cos galegos e coas galegas.